pero... Vamos a fotos dos tentando chegar. Sí, non chego. É terrible. Teño clarísimo. E nada, pois, quedaches con Eduardo despois, non? Bueno, pues falamos despois. Bueno, pois... Eu sinceramente penso que as novas xerazóns, e eu síntome desas novas xerazóns, que dicer, eu penso que nos anos 80 foi un período bastante convulso, que marcou moitas persoas un pouco para sempre, non? E máis as novas xerazóns, eu teño 38 anos, e todos os socios novos que se fixeron na GAL no último ano, teñen todos, case todos menos idade ainda do que eu. Eu converso con todos eles e facemos entrevistas. E eu o que tiro é que as novas xerazóns realmente non están por esa vía, da vía do confronto normativo, do confronto filolóxico. Están máis do tipo eu son galego, teño unha visón do galego extensa e útil, como decía Castelao, e quero viver con normalidade nesa... Aspiro a iso. Non aspiro a que haxa unha norma ou haxa outra. Eu quero viver con a miña forma de sentir a lingua como algo extenso e útil e quero viver con normalidade. Eu penso que a aspiración da maioría da xente que ten a miña idade un menos. Non estamos en questões filolóxicas. A mí, sinceramente, a filoloxía cada vez me interesa menos. Interésame máis sociabilizar e facerlle ver, aínda hai unha semana dei unha palestra sobre lusofonía nun centro de formación profesional. Segundo a profesora, os rapaces ficaron encantados e ahora mesmo queren ir a Portugal e queren ler e queren tal. Esa questón. Iso que fixen eu é feito por máis persoas, se iso fose feito en masa, que dicer, se o sistema educativo galego mostrase aos alumnos que o galego é extenso e útil, mesmo que se use a norma oficial, mas que lle mostrase iso era unha bomba en termos sociolóxicos. Que dicer, iso elevaría o estatuto da nosa lingua e iso faría que tivese moitos menos preconceitos e iso faría que a xente fose un pouco máis feliz. Un poquinho máis feliz. Vamos ver, eu penso que hai como uma especie de campo intermedio entre uns e outros que sería bon para o cidadán medio. E penso que debíamos ir por aí. Quer dizer, que é bon para o cidadán medio? É bon para o cidadán medio saber que ten acceso á lingua portuguesa, que ten acceso ao mercado laboral de Portugal e do Brasil, que ten acceso, digamos, a un monte de bens. Iso, tanto uns como outros pensamos que é bon. Entón, por aí podíamos remar. E por outro sitio onde podíamos remar, insisto, era o facto de que eu, por escrever como escrevo, non teño menos dereitos. Vamos ver, hai como 6, 7 meses o presidente da Xunta colocou aquela frase: co inglés comunicamos con 500 millóns de persoas, co castellano comunicamos con 400 e co galego comunicamos con 200. Na Galiza dase un facto un pouco paradoxal, que precisamente aquelas persoas que comunicamos con 200 temos menos dereitos que os que non comunican con 200. Quer dicer, na Galiza comunicar con máis xente date menos dereitos. Isto é un pouco disparatado. Entón, quer dicer, eu penso que podemos remar en dúas direccións. Unha, mostrarlle á sociedade galega que o portugués está ao seu alcance, iso penso que todos estamos de acordo. E segundo, que eu, por escrever allo con LH non teño menos dereitos que unha persoa que escreve allo con L duplo. E creo que aí tamén todos podemos estar de acordo. E penso que por aí podemos remar todos e todas, sen entrar en questões normativas. Nos temos un debate continuamente con ese tema, como teño estado en moitas conversas, e realmente a questón é que é mellor, que o galego vaya como desaparecendo lentamente na invisibilidade, ou é mellor polas cartas sobre a mesa? E realmente o bon dentro do mau de todo isto é que as cartas están sobre a mesa. Quer dicer, o actual goberno quere xogar, está xogando a reducir o galego a súa mínima expresión. E eu penso que antes non era moi diferente, o que pasa é que antes disimulábase un pouco máis. E entón, a única parte positiva é esa, as cartas están sobre a mesa. E entón, agora temos que comenzar a pensar seriamente que tácticas vamos usar para facer frente a iso. E entón, son hiperpositivos, sempre lle busco o positivo a todo. E entón, o positivo de todo isto, insisto, é que eu antes sentía que todo ia morrendo lentamente, que dice, todos sabíamos que o sistema educativo non se cumprían as taxas, eso non se cumpría, o 50%, iso non se cumpría, sabemos todos. Tamén sabemos que os inspectores non vixaban iso. Por outro, do galego sempre se fan leis do tipo o goberno tolera, mas non promove. Quer dicer, fanse leis que non se van cumprir. Entón, eu penso que o novo esquema que aparece agora é totalmente diferente. Feixóo tirou a máscara, o seu goberno tirou a máscara, e agora temos que darlle moito a cabeza, sentarnos a falar. Isto vai obrigar a que teñamos que conversar máis entre nós e a facer tácticas conxuntas. Entón, esa parte positiva. Ficar un pouco así simpático, non me te meter a cuña. Bueno, pues nada,